anuncios publicitarios en miniseries para televisión, organización de festivais musicais, curtametraxes. Nuns 25 minutos de conversa, alumnos da Escola de Imaxe e Son de Lugo expuxeron as súas ideas a profesionais galegos do eido audiovisual. Presenté unha miniserie de 6 capítulos sobre los monstruos clásicos como Frankenstein o Drácula traídos á actualidad, como moi cotidiano todo e moi normal, e en tono comedia. Creo que é unha experiencia única que se debera aproveitar. E se non, sempre sirve para o que aprendas aquí aplicalo no seguinte, porque entendo que isto tamén é un proceso de aprendizaxe. O encontro Falemos de Proxectos é froito da colaboración que a Asociación de Directores e Realizadores de Galicia, CREA, e a de guionistas, AGAC, están a manter coa Fundación TIC. Mi proxecto trata de un spot publicitario. Eu como comprador, como cliente, como produtor, incluso como director, por exemplo, se pretenden que eu participe no proxecto, me ten que interesar, teño que ver que é interesante, que pode funcionar. Me habló un pouco de cuáles son los puntos que audiovisualmente debo matizar bien en la narración de mi spot. A iniciativa está inspirada no programa Conecta, que dende hai 3 anos procura o contacto entre directores e guionistas e destes cos productores. Estou un pouco asesorándoos no tema de levar a cabo ou como poder empezar a encauzar ou facer un festival, no, de diferente tipo, algúns de música, outros de cultura urbana. Gústame moito a mí falar coa xente que está empezando e que ten ganas e que ten osadía de proxectos. Nos mercados internacionais constantemente todo que consiste en reunións un a un no que en 15 minutos ou en 25 minutos o creador presentalle o seu proxecto ao productor ou a un distribuidor ou a quen sexa. Deste formato xa xurdiron traballos cun percorrido de éxito. E isto na parte profesional entre directores e guionistas xa está dando froitos. De feito, este ano nos Mestre Mateo está presentada unha curta que naceu dai. Uns guionistas tiñan un proxecto, atoparon un director, fixeron a curta, está feita, está estreada, e isto está empezando a moverse. Un movimento que podería tamén sacar a luz algunhas das creacións dos estudantes da TIC. Despois de falar con Jorge Coira e o resto dos profesionais, pois dicenche a perspectiva desde o mundo real, presupuesto e todo o que tens que mirar para que este proxecto sea factible e se poida levar adiante. Vexo que a escola segue funcionando, que segue apostando un pouco pola mezcla entre estudiantes e o mundo real e integrándoos no que un pouco no sector, que creo que é fundamental. E isto non fixo máis que empezar.